Bueno, benvidos ao Valor da Mirada. Un novo programa comeza hoxe. Vamos vos falar un pouco das actividades que fixemos nos últimos meses e, bueno, as próximas actividades para este verano. Eu son Martín e tamén vai falar a miña compañeira de voluntariado Paloma e o noso compañeiro Diego. Tamén vai falar un pouco do seu traballo que está a levar a cabo nestes meses, non? Hola, Paloma. Hola, Martín. Eu creo que deberíamos comezar presentándonos porque somos novos na asociación. Eu chamome Paloma, teño 28 anos, empecé a colaborar na asociación como a ti no mes de maio. Entrei polo programa de voluntariado juvenil cando vin o cartel na biblioteca, pareceume interesante, vin a asociación e empecé a colaborar xa activamente e facendo un pouco pois o que vai facendo Falla e intento axudar a Lucía no tema da comunicación ou no tema laboral, nos blogs, no que vai surxindo. A verdade é que estou contenta aquí e creo que a cada día aprendemos unha cousa nova. Sí, pois eu teño 26 anos e comecei tamén con isto de voluntariado porque había un cartel na biblioteca e me parecía moi interesante. E, bueno, neste tempo pois fixen un pouco de todo. Tamén comecei como Paloma en maio e, sobre todo, me estou ocupando da accesibilidade con Diego. Agora mesmo estou facendo un mapa coas prazas de aparcamento para persoas con capacidade reducida. E, bueno, é un traballo interesante e tamén así un se decata das dificultades que ten no día a día estas persoas e bueno, estou contento co traballo aquí con este voluntariado, é moi interesante. Bueno, aquí estamos ti e máis eu sós, pero o voluntariado juvenil en maio comezámoslo éramos 8 en total, unha rapaza abandonou a asociación, os restos hoxe o resto de compañeiros non poden estar aquí por diferentes motivos, pero tanto Adri, María, José, Diego e el outro Martín tamén forman parte deste grupo de voluntariado. Bueno, agora vamos vos falar da nosa experiencia previa como voluntariado. Tanto eu como Paloma realizamos o voluntariado europeo, agora chamado Erasmus+, que consiste en irse de voluntario a outro país da Unión Europea. E, bueno, Paloma vai vos informar dos detalles. Si, eu non sei moi ben se as cousas cambiaron moito dende que o fixen eu, pero o programa é para menores de 30 anos, non require ningunha formación previa, nin sequera exixen idiomas na maioría dos proxectos, inclúe proxectos nos todos os países da Unión Europea e incluso algún de fora, que eu non me lembro moi ben porque eu xa o fixen fai 4 anos, pero creo que había tamén países que non era da Unión Europea. O programa está francamente ben. Eu a primeira vez que me falaron del non me cría que cubrira todos os gastos tal e como me dixeron, pero sí que é verdade. Cubre tanto os voos de ida como de volta ao país no que se fai o proxecto, cubre a manutención, se ben comes no lugar onde traballas, inclúete esa comida, ou ben danche un diñeiro para que a merques ti e ti cociñes, cúbrenche o transporte a ese centro de traballo, cúbrenche, por suposto, o aloxamento, non tes que preocuparte de pagar gastos nin de luz, nin de gas ou auga ou o que poda surxir. Todos esos gastos están cubertos polos fondos europeos. Ademais, danche un diñeiro de bolsillo para que poidas gastar no que ti consideres oportuno, e así tamén inclúe un seguro de saúde. A min, por exemplo, o transporte tamén
mo pagaron. Eu estive en Holanda e deronme ata unha bicicleta. Si, a mí tamén, eu cando cando fui a Portugal tamén me cubriu a viaxe un avión dende Galicia, que, bueno, Portugal está aí moi perto, pero, bueno, a verdade foi unha sorte, non? Porque o bus eran 8 horas, unha cousa así, entón foi bastante cómodo. Entón, bueno, eu estive en Lisboa, traballando para Casa Pía, non? Vivía mesmo en Lisboa, pero tiña que desplazarme todos os días no metro e no tren, non? E logo andar 15 minutos para chegar a un centro de menores onde tiña que facer actividades con eles, lles ensinaba a facer malabares, cuidaba un pouco deles, os iba a buscar a escola, os levaba a piscina, actividades, non? Logo tamén lles tiña que dar a cea e bueno, o meu día a día consistía en ir todos os días ali a cuidar deles e, bueno, traballaba unhas 30 horas a semana. Logo ali convivía en Lisboa con outros voluntarios de outros países europeos, no? De Polonia, de Italia, Francia. E, bueno, estaba bastante ben porque, bueno, sendo galego, o portugués é un idioma bastante próximo, entón tampouco foi moi difícil comunicarme coa xente ali, no? Pero, por outra banda, tamén aproveitei para practicar o meu inglés e, bueno, facer contactos con xente de outros países europeos. E, bueno, a miña experiencia durou 4 meses e durante ese tempo estive os 4 meses en Lisboa e conocí moita xente portuguesa e tamén de outros voluntarios que estaban en outras asociacións e tamén durante ese tempo tive o Arrival Training, que consistiu en ir á cidade de Braga por 5 días a facer actividades de grupo, como traballar, como resolver como resolver diferentes problemas, como traballar en grupo, que facer se tes algún tipo de conflito no traballo, logo tamén como xestionar o teu voluntariado, o teu tempo para que sexa máis productivo, non? E este encontro en Braga foi con outros 40 voluntarios, co cal tamén puiden coñecer outros voluntarios de todo Portugal, que tamén, bueno, viñan de diferentes países europeos. E, bueno, foi unha experiencia a nivel persoal bastante positiva, non? Porque realmente está moi ben, porque, como decía Paloma, todos os gastos están cobertos e é unha boa oportunidade para estar noutro país aprendendo e traballando e, bueno, bastante interesante. E ti, Paloma, que te pareceu a túa experiencia en Holanda? Eu sempre digo que a miña experiencia en Holanda foi unha das mellores que tiven nunca. Eu estive nun pobo moi pequeno no sur de Holanda, casi facendo fronteira con Bélxica. O meu proxecto era nunha entidade multicultural que xestionaba intercambios con xente xoven de toda Europa. Era como unha especie de organización que montaba campamentos e intercambios culturais. Nos formábamos grupos polos diversos povos da zona, grupos de xóvenes que logo iban a países como Italia ou a República Checa ou Eslovaquia, e nos mesmos tamén recibíamos xente xoven destes países. Tivemos como un campamento moi grande de 15 días de máis de 50 rapaces. Nos tivemos que organizar a logística e os grupos e un pouco contarlles en que iban consistir as actividades, que eran principalmente centradas no intercambio cultural, porque é unhas principales cousas que se aprenden vivindo e convivindo con xente de outros países. Na miña organización éramos 5 voluntarios, estaba en española, só estaba eu, logo había unha alemana, unha checa e 2 rumanos. A experiencia foi mellorable, ademais permitiume aprender moito inglés, porque era o idioma principal co que traballábamos e no que nos comunicábamos. Holandés non aprendí moito, porque a verdade é que Holanda é un país no que todo o mundo fala inglés,
Foi unha pena que non puidera aprender un pouco máis, porque o programa de voluntariado europeo tamén inclúe unha formación do idioma do propio país. Eu tiña unha profesora de holandés 1 hora a semana, pero tiven a mala ou a boa sorte de que a miña profesora falaba tamén español, entón pois non aprendi moito holandés con ela. Unha das cousas que tamén está moi ben no programa de voluntariado é que, en teoría, digo en teoría porque sei que hai proxectos que non funcionan tan ben como o meu, protexente as horas de semanais que traballas, que non poden ser máis de 30, tes que ter 2 días libres a semana, e ademais acumulas unha especie de vacacións que 2 días por cada mes de traballo. Eu estiven 7 meses, tiven dereito a varios días e pude ir a visitar a unhas amigas que estaban en Bélxica, e tamén cando viñeron a visitarme a min pude collerme días libres e viaxar por Europa, que Holanda é un país moi ben comunicado. A verdade é que é un privilexio poder viaxar. Eu, como Martín, tamén tiven trainings, estiven 5 días en Apeldoorn, que é unha cidade ao norte de Holanda, e logo, como o meu voluntariado foi moi máis longo que o de Martín, estiven na Haya 3 días, e todo isto de novo co todos os gastos cubertos e coñecendo xente constantemente, enriquecendo con todas as experiencias que cada un iba vivindo nos distintos proxectos, que son moi variados. Pode haber proxectos no meu caso eran culturais, pero eu coñeci xente que traballa xa hai moitos proxectos, hai algúns sociais, en museos ou na natureza. A verdade é que é moi variado e merece moito a pena. Bueno, se estades interesados en facer un voluntariado europeo, só tedes que entrar na página de Erasmus Plus, non? Ou, bueno, con escribir en Google voluntariado europeo, se vos aparecen moitas páxinas con links. Entón, o que tedes que facer é buscar unha asociación de envío no vosso país, e logo tamén precisades unha asociación de recollida e de xestión dos documentos do país onde queirades ir, non? Entón, a cousa é ir mandando emails co voso currículum ou porque unha carta de motivación porque queredes ir a ese país, e, bueno, con eso chega, e, bueno, a verdade é que hai moitas opcións para ir, e, bueno, tamén mencionar que unha vez rematedes o voluntariado, daránvos un Youth Pass, que é como un currículum do voso voluntariado, que, bueno, podes asuntar o voso currículum para cando vayades unha entrevista de traballo, e, bueno, será valorado positivamente, non? Ese Youth Pass conta con varios puntos onde podedes poñer as vosas experiencias, as cousas que aprendistedes durante o voluntariado, tanto como idioma, competencias, por exemplo, de informática, diferentes cousas, non? A verdade é que é un proxecto que vos recomendo moito para os que teñades menos de 30 anos. Eu tamén, eu recomendo yo a todo o mundo, e eu estive moi contenta no meu proxecto, coñecín amigos que siguen sendo moi importantes para min 4 anos despois. Teño amigos tamén que fixeron voluntariado noutros países europeos e xa quedaron por ali, así que é unha oportunidade que non se pode desperdiciar. Bueno, pois agora vos deixo con Diego, que vos vai falar dos proxectos que está levando a cabo agora mesmo. Hola, bons días, son Diego, técnico de accesibilidade da SCM. Bueno, vou vos comentar así por enriba os traballos que estamos realizando nos últimos meses en materia de accesibilidade, que xa sabedes que é unha das liñas estratégicas na que máis involucra a asociación. Bueno, comentarvos que o pasado día 14 de xuño tivemos unha reunión na sede da asociación en Narón, co Conselleiro de Política Social da Xunta de Galicia, con José Manuel Rei Varela. Bueno, lles puxemos un pouco os problemas que estamos a ter en materia de accesibilidade no Concello de Narón, bueno, seguindo o fío de que nos últimos meses todas as propostas que se presentaron no pleno do Concello de Narón en materia de accesibilidade foron rexeitadas unha tras outra polo grupo de goberno municipal do Concello.
Entón, pois, bueno, o conselleiro tiña un pouco de interese en saber, o conselleiro máis os portavoces do Partido Popular de Narón, comentarlle un pouco como estaba a situación nese eido, non? Pois co fracaso, co pouco caso que están a facer no goberno en materia de accesibilidade, porque, bueno, todo isto xa parte tamén da queixa que presentou a Asociación Antavaledora do Pobo polo escaso interés que está a mosar o Concello en realizar proxectos de accesibilidade no Concello de Narón. Bueno, tamén faláronse de outras cousas, como da futura publicación do novo Código de Accesibilidade de Galicia, que pode ser que estea listo a finales do presente ano ou a comezos do seguinte. Tamén nos comentou de primeira man que a finais de xullo saldrá a orden no DOGA para poder solicitar a nova tarxeta acreditativa do grau de discapacidade, que será un documento bastante útil para a vida cotiada das persoas que teñen recoñecida un 33% como mínimo de grau de discapacidade. E, bueno, é unha tarxeta que xa teñen outras, a maioría, a grande parte das comunidades autónomas de España, e Galicia foi unha das últimas en sumarse, pero esperemos que a finais de xullo todas as persoas interesadas a poidan solicitar. Tamén nos comentou que, bueno, seguindo un pouco nesta liña do grau de discapacidade, Ferrol está a ter uns problemas en canto ao tempo de espera para o recoñecemento do grau de discapacidade, non así do dependencia, que parece ser que a cousa vai máis rápida en dependencia que en discapacidade, pero tamén nos comentou que nos próximos meses que se publicará unha nova relación de postos de traballo para aumentar os traballadores que están a levar todo o tema do recoñecemento do grau de discapacidade co fin de reducir os tempos de espera en recibir o recoñecemento, que agora mesmo está en torno aos 14 meses, máis ou menos. Bueno, aparte disto, pois aquí na asociación fai unhas cantas semanas co galo do comezo do verán e do bo tempo e tal, fixemos entre a miña persoa que estou co tema da accesibilidade e os voluntarios e as persoas do voluntariado juvenil que están agora mesmo a colaborar coa asociación, surdiu a idea de facer algúns estudios de accesibilidade en torno ás praias con bandera azul do Concello de Ferrol, porque, bueno, non sei se sabedes que un dos requisitos, unha das cousas que se valora para otorgarlle a unha praia bandera azul é precisamente que cumpra con requisitos de accesibilidade. Estos requisitos se dividen en tres grupos, poden ser uns requisitos mínimos, uns requisitos ideais e outros, non me acordo como eran, non sei se Martín se lembra, eran mínimos, ahora mesmo non me lembro, ideais, bueno, que se dividían en tres etapas, e aquí, bueno, algunhas praias se están a cumprir algúns requisitos mínimos como poden ser aseos adaptados, pero a verdade é que en canto aos accesos e o transporte e tal, hai unhas fallas de accesibilidade nas nosas praias bastante grandes, non é un requisito indispensable para otorgarlle unha praia a bandera azul, pero si pensamos que xa que está recoñecido no libro de requerimentos para ter a bandera azul os requisitos de accesibilidade, si sería interesante para o turismo e para o disfrute das praias por parte de todos os cidadáns que se tiveran en conta estos temas, estos requisitos para as nosas praias. Entón, un pouco seguindo esta liña, bueno, a nosa idea é facer unhas reportaxes fotográficas que poñan un pouco de manifesto os defectos de accesibilidade que teñen as praias con bandera azul, que teñen, se cabe, máis responsabilidade co resto de praias en cumprir con estes requisitos por ter unha categoría supostamente superior. Bueno, facer uns reportaxes fotográficos onde se ponen de manifesto estes defectos e tamén facer algunhas enquisas aos usuarios, tanto con discapacidade como sen ela, para que coñecer a súa opinión do grau de accesibilidade que pensan que teñen as nosas praias e se pensan que se debería de facer, que se debería de traballar máis nesta liña. Ben, é certo que
Concello fai pouco aprobou unha partida de casi 17.000 euros para a rehabilitación das nosas praias, pero bueno, se limita máis que nada a tarefas de mantemento das instalacións existentes máis que de obras en materia de accesibilidade. Entón, xa que estamos levando a cabo esta liña de traballo, tamén puxéronse en contacto os representantes do Grupo Municipal de Cidadáns do Partido Político de Ciudadanos do Concello de Ferrol, porque, bueno, tenían pensado presentar unha moción no pleno do próximo xoves desta mesma semana, do xoves 20, xoves 30, non? No próximo xoves día 30, no pleno do Concello de Ferrol, tenían pensado presentar unha moción sobre a accesibilidade nas praias para que se digan en contra estes requerimentos, seguindo un pouco a liña de que, bueno, Ferrol no mes de marzo todos os partidos aprobaron en pleno por unanimidade a adhesión do Concello de Ferrol a iniciativa Meta 2017, a accesibilidade universal, e un pouco para seguir nesa liña, non? E para dar un pouco de impulso a esa adhesión, pois empezar a facer cousas nese campo, e un desas liñas a seguir é a de proponer o que vai facer este partido, propoñer no pleno a aprobación dunha moción para que as nosas praias sexan máis accesibles. Nos vamos a prestarlles o noso apoio, e o próximo mañán dará unha rolda de prensa no Concello na que nos estaremos presentes para dar un apoio tanto aportando material gráfico como diferentes estudios, un apoio técnico tamén para que esta moción teña un pouco máis de peso e poda ser aprobada polos partidos que forman parte da Corporación Municipal, non? E, bueno, pola miña parte nada máis, deixo cos meus compañeiros. Bueno, Diego, pois moitas gracias pola tua aportación. Pois agora vamos a falar das actividades que fixemos no último mes de maio, e deixo vos con Paloma. O primeiro no que participamos como voluntarios juvenis foi o Rastrillo de Neda. Foron os 3 días na Casa das Palmeiras en Neda, o 6, 7 e 8 de maio. Foi un rastrillo no que participamos tanto na decoración como no levando as cousas para ali e intentando colocar e axudar no que podíamos. O día 8, domingo, foi a Feira da Primavera. Houbo diversos postos, tanto de artesanía como de algúns produtos de comer, pero houbo un problema co mal tempo que non permitiu que a feira durara todo o día. Sen embargo, sí que se puido disfrutar das actuacións que estaban programadas, e tanto houbo unha demostración de baile da escola Paso a Paso, e o grupo de cantores daqui da asociación tamén mostrou o seu traballo. Bueno, pois moitas gracias pola aportación, Paloma. Agora vos vou falar dunha actividade que levei a cabo con outros 3 voluntarios, outro Martín, Adri e María. Fomos un día pola tarde a Geriatros a facer unha presentación de bocha, non? De ensinar a xogar a bocha aos maiores, e realmente foi moi interesante porque eu descoñecía como era este deporte, que por certo deporte paralímpico, e a verdade é que foi bastante interesante ensinarlles a xogar e tamén facer un pouco de árbitro, e bueno, foi unha boa experiencia, a xente moi amable ali. E bueno, agora Paloma vai vos falar do Congreso de Voluntariado. Sí, porque o día 20 de maio celebrouse en Ferrol o 6º Congreso de Voluntariado, que era a primeira vez que se celebraba na nosa cidade, entón, pois, acudimos todos a facer ali acto de presencia. O Congreso foi inaugurado polo conselleiro Rei Varela, que fixo moito hincapé no número de voluntarios que hai en Galicia, que é un número que vai crecendo cada ano e que actualmente é de 38.000. A xornada do día 20, a verdade é que foi moi variada, constou de distintas partes,
presentáronnos diversos proxectos de voluntariado infantil que se desenvolven en toda Galicia, tamén distintos proxectos de voluntariado de xente un pouco máis maior, de xóvenes e tal. El tamén presentouse un corto feito por xente con certos problemas de integración. Despois de xantar houbo distintas actividades e que tiñase que escoller a cal delas se acudía. Eu fun a un teatro foro que foi presentado por un colexio de Cambre. A obra que representaban era bastante curiosa porque intentaba promover o debate sobre o acoso escolar. Fixeron a súa peza de teatro que era moi breve, de uns 15 minutos ou así, e despois intentabas entre todos buscar solucións á escena que eles presentaron, que era como digo, de acoso escolar. A verdade é que foi algo moi original e moi interesante, e creo que todos pasamos un bo día nesta xornada no Congreso. Bueno, pois moitas gracias. E agora vos vou falar do curso básico de voluntariado que levamos a cabo a semana pasada, o 16, 17 e 18 de xuño, e, bueno, consistiu nun curso de iniciación ao voluntariado que normalmente se fai online, pero esta vez decidiu facerse presencial porque, bueno, así tamén é unha forma de coñecer outros voluntarios e traballar en grupo. E, bueno, o primeiro día foi unha presentación do como iba a ser o curso, coñecer un pouco os outros participantes e tamén unha breve introducción ao marco legislativo, a lei do voluntariado, e iso foi o primeiro día. O segundo día estivemos tamén analizando un pouco as leis de voluntariado por grupos. Cada grupo analizou un artigo e así foi unha forma de traballar en grupo e moi interesante. Logo pola tarde tivemos un curso de primeiros auxilios que deu outro voluntario e, bueno, non deu moito tempo, pero foi así un achegamento a que facer en caso de unha emerxencia. E logo, o sábado, o 18, fixéronse uns xogos en grupo, para aprender a traballar un pouco en grupo e como facer diferentes actividades en grupo e, bueno, comprobar que en grupo se traballa bastante mellor que facendo as cousas un só. Este sábado íbamos a ir a Pedroso a facer actividades no exterior, pero, bueno, debido ao mal tempo tiveronse que suspender e, bueno, o mellor esta actividade de Pedroso vaise realizar máis adiante, aproveitando o bo tempo do verán. E isto é todo as actividades que fixemos este mes. Vamos falar da senda cultural que temos para este vindeiro mes de xullo. En primeiro lugar, o xoves 30 de xuño ás 4 da tarde poderedes asistir a unha demostración de diferentes produtos para a saúde e benestar. Isto vai ser na asociación da SCM de Narón e ás 4 da tarde. A seguinte data que hai que anotar é a proba de rally de rutas turísticas que celebrarase o 2 de xullo. A asociación organiza a proba de rally de rutas turísticas Micoteam o domingo 18 de setembro. A continuación, o 3 de xullo, domingo, temos programada a visita ao Capar de Cerceda, onde poderedes disfrutar das diferentes piscinas e instalacións e, con sorte, fará bo tempo e con iso remato. O martes 5 de xullo farase a primeira toma de contacto no grupo de teatro para ensaiar a obra de Super Panchita, que esperamos que teña o mesmo éxito que a obra anterior que se fixo no grupo de teatro, que foi El secreto de la cueva, que recibiu varios diplomas no certamen Candilejas Don Bosco durante este mes. A semana do 11 ao 15 de xullo xa habrá ensaios todas as mañás no local de Narón, porque o obxectivo é gravar a obra o día 15 de xullo para a DST
gravarase a obra na calle. Sabemos que moitos actores xa teñen experiencia, que como Cristina, Víctor e Elena, e estamos seguros de que a farán moi ben. A continuación, o mércores 6 de xullo, vai vir a Ferrol un cruceiro grande, con máis de 1000 viaxeiros. Entón, imos instalar un posto nun mercadillo que se vai realizar e, bueno, quedamos as 9 na Asociación de Ferrol por se algún está interesado en ir connosco ali. E o cruceiro vai estar entre as 7:30 da mañá ata as 2 da tarde. Entón, estaremos ali vendendo pois algunhas das cousas que temos aquí na asociación. E, bueno, se alguén está interesado tamén pode traer cousas para vender no mercadillo. E, bueno, todo o recaudado será para a asociación con fins benéficos. A seguinte data que hai que anotar é a o domingo 9 de xullo, cando se vai a Festa do Polvo de Mugardos. A intención é instalar ali tamén un stand no mercadillo, pero aínda que isto non poida ser posible, se vai asistir igualmente a festa. Temos que estudar as opcións de acudir ali en lancha, na mítica lancha de Mugardos, pero non sabemos todavía se está en funcionamento, aínda que a intención é ir por neste medio ata ali. Bueno, ahora pasemos a facer un repaso da sección deportes. En primeiro lugar, o domingo 10 de xullo celebrarase a festa de fin de temporada de bocha e, por outra banda, este ano, claro, son os Xogos Olímpicos, os Xogos Paralímpicos son en setembro. E mencionar que o galego Willy Rodríguez participará no deporte de tiro con arco. E, bueno, tamén esta fin de semana podedes vos achegar á Praia de Doniños, onde se está a celebrar o Campeonato de Surf de España por equipos individual, e tanto o sábado como o domingo haberá unha proba. Vamos vos falar das próximos estreos. Sí, porque a asociación ten planeado asistir a dúas veces ao cine neste verán. Vais a asistir a ver a película de Antes de ti, estrenase no cine o 13 de xullo. Cando vais a ir o mércores, aproveitando o Día do Espectador. A película conta a historia dun rapaz que queda nunha cadeira de rodas cando ten un accidente, volvese un home un pouco pesimista que non quere seguir vivindo nesas condicións, pero os pais atópanlle unha coidadora que ten unha actitude ante a vida completamente distinta, que é unha rapaza moi alegre, moi positiva. Ela intenta contaxialo a él dese ánimo de vivir e de tirar para diante, e a película narra un pouco esas dúas formas de vivir e afrontar unha situación como esa. Non vos conto o final, pero seguro que plantexa moito debate e fainos pensar a todos. Máis adiante, o 12 de agosto, estrease a película Cazafantasmas e, bueno, como a comparsa deste ano do Entroido consistiu en ir disfrazados de cazafantasmas, pois decidimos que sería unha boa idea ir a ver a estrea da película. Así que o mércores 17 de agosto, no Día do Espectador, aproveitaremos para ir a ver a película e, bueno, calquera que este interesado pois pode animarse a ir connosco. Isto é todo para esta sección de ¿Y para qué cine. estoy aquí? Para alegrarle, supongo. He pensado que podríamos salir esta tarde. Mi madre dice que es habladora. Sí. Hacemos un trato. ¿Qué tal si no es habladora conmigo? Buenos días. Me odia. Hablo y me mira como si fuera tonta. Un poco tonta sí que eres. Ya, pero él todavía no lo sabe. Interesante elección de calzado. ¿A qué te refieres? Bueno, de aquí no son. ¿Por qué no? Porque aquí es donde viene la gente cuando ya se ha cansado de vivir. Estoy feliz aquí. Pues no lo entiendo, solo tenemos una vida. Y es Como nuestra dicía obligación antes, vivir. a convivencia que se iba a facer en Pedroso tivose que suspender porque o tempo era moi malo, non?
Entón, agora mesmo estáse barallando a posibilidade de facer unha convivencia o 16 de xullo. Estáse pensando en facer en Covas porque no caso de que chovera habería posibilidade de trasladalo ao local social, pero aínda non se sabe con seguridade porque, bueno, como xa comentou antes Diego, estamos facendo un estudio sobre a accesibilidade das praias e a verdade é que non hai moitas praias na comarca que teñan un bo acceso para persoas con capacidade con mobilidade reducida, non? Entón, ainda estamos pensando onde o mellor sitio onde se podería facer, non? Unha das praias na que pensamos que se podería facer sería a praia do Vilar, non? Ou a praia da Fragata, xa que contan cunhas rampas de acceso á praia, pero, bueno, isto ainda non se sabe con exactitude. Tamén, un pouco máis adiante, entre o 26 e o 29 de xullo vaise levar a cabo un taller de verán porque probablemente acudan membros da Salle de Valladolid. Entón faremos uns talleres un pouco de o que traballamos no curso de voluntariado, curso básico de voluntariado, non? Eu vou dar un taller de malabares, non? Seguramente de como fabricar pelotas de malabares con globos e papel, e tamén o mellor algo de diábolos. Logo tamén vamos a facer un taller de globoflexia, de iniciación a globoflexia, de como facer flores, espadas, bueno, figuras básicas. Logo tamén faremos, supoño que actividades en grupo, con pelotas, un pouco así de todo, e se cadra tamén pois vivir a experiencia de ir pois como os problemas que afronta unha persoa que vai nunha cadeira de rodas e, bueno, isto realizarase na sede de Ferrol. Recordar que neste momento, en xullo, comezamos o horario de verán e só estaremos aquí na asociación entre as 9 e as 3 da tarde. Entón, isto será levarase a cabo só pola mañá, non? Entón, agora deixo vos con Paloma, que vos vai falar dos próximos mercadillos nos que vamos a participar. Sí, temos por diante 3 momentos importantes no ámbito dos mercadillos. Temos o mercadillo de sedes o Enaj Atlántico os días 30 e 31 de xullo. É un mercadillo que, se non o visitaxedes nunca, merece moito a pena porque é moi orixinal. Hai 2 pabellóns, hai recreacións de antigas pallozas e a xente vai caracterizada. Hai distintos postos de artesanía e a verdade é que é un mercadillo moi orixinal que non ten nada que ver cos mercadillos que se ven nos veráns de mercadillos medievais, nin nada así, senón que é distinto a todos estos. Tamén no mes de agosto vaise instalar, case seguro, unha feria rastrillo moi similar ao que se fixo en Neda, coa idea de facer rastrillo durante varios días seguidos, seguramente toda a primeira semana de agosto, aproveitando o espazo da autoridade portuaria e aproveitando tamén que as festas de Ferrol non son ata finais de mes, entón isto sería a primeira semana de agosto. Tamén o día 28 de agosto asistirase de novo ao mercadillo de San Sadurniño, que xa é unha data un lugar ao que vaise dende a asociación con frecuencia. Ese mercadillo vai ser o 28 de agosto. Bueno, con isto rematamos o mes de agosto e as actividades para este mes. Moitas gracias a falar das actividades programadas para despois de agosto. En primeiro lugar, en setembro vaise realizar a xornada de voluntariado corporativo, que terá lugar o 23 de setembro. Nesta xornada de voluntariado corporativo colabórase coa USC, o Concello de Ferrol e a Xunta de Galicia. Incluirá traballadores que son voluntarios, o papel dos sindicatos no voluntariado, empresas que traballan con entidades de acción voluntaria, así como a influencia de voluntariado na incorporación ao mercado laboral. Polo que, bueno, será unhas xornadas interesantes para todo aquel que queira ter máis información sobre os voluntariados ou participar nun voluntariado.
E, bueno, agora deixo vos con Paloma, que vos vai falar da seguinte actividade. Sí, a seguinte actividade prevista xa para o mes de outubro é a Brujita Tapita, que é un dúo argentino que xa colaborou coa asociación en anos anteriores e que a través dos seus xogos musicais, bailes e cancións dedicadas a nenos de entre 2 e 8 anos intentan pois transmitir valores a través da divertíndoos. As datas coa Brujita Tapita van a ser o 15 e 16 de outubro. O 15 vai ser a sesión informativa, que tanto para docentes como para xente que traballe con nenos e que quera aprender un pouco máis das habilidades que ten este dúo. O 16 de outubro xa vai ser a representación musical, o show en sí mesmo, donde poderase disfrutar destas cancións e dos bailes. Eles disfrázanse, é unha presentación moi dinámica e todos os nenos de entre 2 e 8 anos vanlo disfrutar moito, pero tamén os adultos, porque é un modo de ensinar moi dinámico e divertido. Bueno, pois isto foi todo por esta vez. Realmente foi unha mágoa non contar cos outros voluntarios para realizar este programa de radio, ¿no? Pero bueno, a ver si para a próxima están disponibles. E, bueno, pois calquera cousa estamos aquí na Asociación de Ferrol ou de Narón e esperamos contar coa vosa participación nas próximas actividades e mercadillos. E que todos escoitedes o programa e quededes contentos co noso traballo. Así que ata a próxima. Bueno, pois moitas gracias e ata a próxima. Something weird and it don't look good. Who you gonna call?